Dúas familias opostas. Os cantantes con glamour fronte aos ecosurfers. O sur é unha forma de vida. Somos moito de reciclar, a basura de un son os tesoros de outro. Nesta caso de reciclar non se leva. Todo pa bolsa ou contedor. Fin. A mí este tipo de cousas realmente me horrorizan. Nós somos todo o contrario. Pois temos a sorte de poder vivir de algo que nos gusta, unha profesión como é a música. Dúas nais que intercambian as súas vidas entre sí. Ten pinta de ser unha casa de sitio. Hola, Carmen. A mí Esther non me gusta. Eu son Esther. Javi me pareceu bastante borde. Miña nai querida. É unha cousa que eu non vou facer. Eu non vou ir á playa, xa cho digo agora. Es moi pesado, tío, es moi pesado. Es moi cansino, tío, es moi cansino. Es un pouco desquiciante, pero bueno. Unha semana de convivencia. Te avergonzaría a ti que eu fora cos calcetins? Sí. Non che mola? Intenta comer un poquinho. Para mí isto é moi complicado. Despois de adaptarse ás normas da casa, elas tamén imporán as súas propias regras. Aquí é o que hai. Non é o que hai. Que non vou facer... Olvídate deso, eh? Te digo de antemano. Javi, mira, isto non é... Podo falar? No. Podo falar? Me gusta levar a contraria, Esther. Ala. Aí estás, Esther, todo para ti. Hasta logo, ganache. Home, Me claro. ganache, eres superior, tío. De verdad. Me parece que o seu comportamento foi bastante cretino comigo, por iso eu decidín abandonar. Ao final da semana, as familias enfróntanse cara a cara. Que podo ser hipócrita e dicirche fetén ou podo dicir chu que penso. Me sentí moi atacada. Ti chegache e co meu marido non faz o que che dá gana porque o meu marido ten a súa personalidade. Iña na túa casa chegas e dices aquí, aquí e aquí. Bueno, eso es mentira. A ti é como se te pinchan e non te sangre. Non teño sangre. Non te sangre. Igual teño demasiada, pero Non te sei controlada. A familia Ecosurfer está formada por Esther, a nai, e Nara, que aínda ten uns meses. Jorge, o pai. E ao fedello de Arán. A mí sempre me gustou moitísimo o deporte, desde pequena. Nos na nosa casa todos facemos deporte e o deporte primordial é o sur, é unha forma de vida. Unha familia que viaxa en furgo en busca das mellores ondas. E os fines de semana, pois, xémonos ir na furgo, por aí, montaña, a praia, onde nos chame ir ese fin de semana. Nós somos unha familia que está moi enganchada á actividade física, ao deporte. Arán, sobre todo, é supermovido, é unha maneira el que ten de canalizar esa enerxía movéndose e facendo deporte. Eu levo escalando desde fai 20 anos, máis ou menos. Tamén levo 10 anos correndo. E o neno, pois, gustalle moito que o patinaxe, o skate, e agora tamén está facendo os seus primeiros pinitos co surf. Ela é máis de playa, eu son máis de montaña, entón sempre estamos a discutir se vamos surfear ou vamos á montaña. Estamos así facendo que o rapaz tamén se interese moito polos animais, polas plantas, e que aprenda a respetar un pouco o que é a naturaleza. Cantas castañas ten un ouriz? 3. Moi ben. Coidar a natureza é cousa de todos. Cada pequeno xesto conta. Nos compramos a casa fai 3 anos. Decidimos comprarla pola ubicación na que estaba moi cerca da praia, pero a casa estaba para tirar abaixo. Basicamente estamos facendo a casa entre amigos e a familia, entonces creamos tamén unhas situacións moi agradables. E agora temos que arreglar ese muro de ali. Veña ya, va, no. A Esther gustalle moito restaurar mobles antigos. Somos moito de reciclar, pois a mellor cousas que alguén non lle vale, a nós si nos vale. A basura de un son os tesoros de outro. A min non me gusta que os rapaces, e máis sendo así tan cativos, teñan contacto co tema da tecnoloxía, coas pantallas, como moito media hora. E durante a semana evitamos totalmente que vexa a tele. Vamos.
Na casa intentamos reciclar todo o que podemos. Se o rapaz está concienciado e xa sabe que a cousa vai no verde, que cousa vai no azul, que cousa vai no amarillo. Non comemos moita carne, intentamos que gran parte da nosa dieta este formada a parte de verduras e si comemos moito máis peixe que carne. Eu participei no grupo Alféizar coa miña comadre e éramos as coristas. Bueno, é un pouco música, teatro. En la guarida del amor, tú me molas. A miña profesión frustrada é ser cantante de rock, pero, bueno, quedei en comercial. A familia da nai Glamour está formada por Vanessa, a nai, o seu home Javi e Claudia, a meniña dos seus ollos. Pois temos a sorte de poder vivir de algo que nos gusta, unha profesión como é a música. Temos un escenario móvil, traballamos tanto interiores como exteriores, bodas, festas patronais. Cando os demais disfrutan, a non nos toca traballar. Yo tengo un tallarín. De 24 horas que ten o día, pois 24 horas xuntos. Estamos aí como pegamento, aí, xuntos todo o día. Vanessa, o tema de non poder arreglarse o levaría, creo que bastante mal, porque ela ademais é unha persoa que é moi coqueta. Non poder poñer tacos, as súas lentejuelas, as súas cousas, creo que non o vai levar moi ben. Pero, bueno, tamén hai que decir que ela é unha muller todoterreno, sabe adaptarse. No ano 2007 me presentei a un concurso e fui unha chica top noche a nivel de toda España. Ganei un concurso nacional e a verdad que foi unha experiencia moi bonita e moi gratificante que me abriu moitísimas portas. Fixe un reportaxe a 6 páxinas para a revista Interview. A mí me resbalo que poda opinar a xente dunha primeira impresión ou que poda ter unha impresión sin coñecerme. Eu non son a típica rubia tonta para nada. Eu levo pois tema de contabilidade, tema de toda a documentación para concellos. Eu fago de todo. Vai cantar en inglés? Sí. Como é? Non só hai que saber mirar o lado malo da tecnoloxía, nós tamén sabemos mirar o lado bo. Para a enseñanza da miña filla Claudia, porque considero que outras cousas que pensan outros pais de que é perjudicial ver vídeos os nenos, eu considero que é todo o contrario. Os nenos son como esponxas e absorben todo o que ven. Ela quedase con moitas palabras do inglés e a veces che dá así algunhas contestacións en inglés, pois gracias á tecnoloxía, non? Blue. Te sale con frases que son de adulto ou situacións que sabes que realmente te deixa a ti calado. Nesta caso de reciclar non se leva. Todo pa bolsa o contedor. Fin. Os ecoloxistas, que está moi ben todo o que fan, pero eu creo que non van salvar o mundo. Cada granciño de area que se aporte sempre está ben. Pero creo que o meu en concreto, ainda que uno non faga, non vai ser o que evite a catástrofe mundial. Mira tu pai. Presta, mamá! Ahora, Claudia! Tempo para facer as maletas. Vanessa prepara a viaxe con todo o glamour do mundo. Oire, teño unha angustia. É que me vai vir a min por aí. Non sei, alguén que limpie a casa, por favor, que sabes que eu son moi maniática. Eu non podo ter a casa desordenada por nada do mundo. Javi, non permitas que me toquen as miñas cousas, por favor. Vale, bueno. Se me meten uns hippies, non sei que vou facer, de verdade. Pois que vai facer? Levas un pouco de desodorante e xa está. Se ao fin e ao cabo vas a pasar de maravilla, xa verás. Eu que non permito que se pasen coa nena, por favor, que non lle quiten a súa tablet, que non lle quiten as súas cousas, porque a nena lle fai moi ben esas cousas. Clau, como lle vamos facer? Si non la hacemos como? Te pases. Pois nada, chegou o momento. Chega un momento e a pequena Claudia non leva ben separarse da nai. Un abrazo a papi e a mami, al fin. Javi, por favor, escoítame, non te olvides, por favor. A casa en orden, por favor. As lavadoras ao día, por favor. A secadora, por favor. Non me destiñas a roupa, Cho pido, por favor, de verdade, De verdade, cho pido, por favor, A ver a que traen a casa. Eu vou moi preocupada, tío, de verdade, Adiós, mami, adiós. Sei que a Vanessa tamén lle custa a separación. A incertidumbre. Pero, bueno, sobre todo a pena de
de non velos nos días, porque eu non estou acostumada a separarme tanto tempo deles. Para coñecer a túa nova familia, porás rumbo ás terras máis cálidas. Area, vento e as vistas dunhas coñecidas illas agardan por ti. Boa viaxe. Vou bastante nerviosa. E, bueno, con ganas de vivir a experiencia, pero con moita tristeza tamén. Mentres, na casa de Sayans, Esther está a piques de sair. Non sei, levas un pouco de todo. Bueno, Levo mallas, vayas donde vayas. ponte mal. Pecho, non? Vamos, veña, sí. Vai chover. Non fai falta regar as plantas, Pasa un... Tamén. Veña, Chao. vemos a volta. Cais, ven aquí, dá un biquiño. Un biquiño a ti. Esther non sabe onde vai e fantasea cunha semana de vacacións. Pois a mí me apetecería que fora a típica chica que está todo día nun spa. Me apetecería mogollón ese rollo, a verdad. Tan, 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 tan. Para coñecer a túa nova familia, viaxarás a un lugar con receita de polvo propia. O teu destino atópase en Ferrolterra. Boa viaxe. E Mugardos. E vos solas. E se me toca ser pulpeira, pois a podemos liar, porque non teño nin idea. Mellor polveira que non polvo, muller. Non vayan rematar mazando en ti. Hola. Hola. Non hai nadie. Uau, están sin tele. Parece unha mesa de ping-pong. E debe de haber nenos pequenos polo tipo de xoguetes que hai aquí. E algunha nena seguro, polo color dos xoguetes. Isto é unha mesa de mezclas. Polos opuestos, a simple vista. Madre mía! Na que me metín? Non é para nada o meu estilo. Meus tobillos e meus gemelos non creo que aguanten isto. Ya non é só o tacón e tal, a cantidad de zapatos que hai aquí. Mi madriña querida. Bueno, isto me mola, en plan así rollo Madonna. Será así, eu aquí non collo, Debe de ser a miña mitad. Vendo ahora estes focos, este vestuario, a mesa de mezclas, estes chicos deben de ser del mundo de la farándula. Efectivamente, danlle importancia á imaxe. Daí un televisor tan grande. O tamaño desta tele é a tele que teño na miña casa, no salón. Bollería industrial a tope e cada uno en su plástico correspondiente. Hai plásticos con comida. Pajitas, no. Pajitas, no. Creo que nesta casa non teñen moita conciencia ecológica. Uy, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Solo hay teles aquí, mima. Bueno, he de decir que a min estes atuendos para mi grupo Alféizar me molaban, Outra tele e un móvil. E supoño que será dos pais que se olvidaron dele aquí. Non creo que sea da nena. E chama moitísima atención o da tele na habitación da cría, a verdad. E que non haya contos. Carapuchiña vermella chega a Sayans. A ver se hai lobo como nos conto. Ten pinta de ser unha casa de perroflauta, como digo. A verdad que aquí a limpieza había por a súa ausencia. E non hai máis cuestión, non fai falta ni algo nin nada, o sea, sale merda por donde mires. Ai, esas bolsas teñen hongos tamén, por favor. É moi asqueroso todo, por favor. Bueno, pois parece que son surfistas, polo que hai arriba.
A mí tampouco é algo que me volva loca, pero bueno. Madre mía. Sí, as vistas son bonitas. Aquí teñen os cubos de reciclaxe. Pero que recicla se tes a casa chea de merda? A miña pregunta, primeiro limpia a casa, depois empeza a salvar o planeta, o mundo que pretende esta xente, non entendo nada. Me parece todo que está moi obsoleto. Aquí a tecnoloxía brilla pola súa ausencia. Isto al menos hai algo bonito aquí, non? Parece que fan algo de manualidades. Isto é unha reliquia chea de mierda, hasta los topes. Reliquia non é, muller. A ver se a estica vai moi adiantada. Bueno, aquí ten un nombre que Arán, imagino que será o nome do rapaz, do neno deles. Ten xoguetes, que son importante na crianza dun neno, que teñan bastante variedade. O que non lle vexo nesta habitación é nada de tecnoloxía, de televisión, nin de tablets. Pois debe ser o dormitorio deles ou o dormitorio de matrimonio. A verdad que me sorprende bastante que non haya cabeceiro. Aquí non está todo moi simple. Esta foto me horroriza un pouco, bastante. Como se pode destrozar unha foto da maneira con un vestuario tan vulgar. Parece que son bastante hippies. Madre de Dios, que horror. Xa sin armario, esas cousas así. Esta roupa casi eu non usaría ni pa os trapos de limpiar a casa. Quen se pon as zapatillas furadas así por diante, Dios mío? Agora que Vanessa coñeceu a casa, tócalle coñecer tamén as normas. Estou casada con Jorge, el é biólogo e ahora mesmo está no paro. Pero isto non quere dicir que non traballe, xa que na casa nunca para de facer arranxar cousas. Xa me explicarán o qué, porque eu a verdad que non. Temos 2 fillos, Arán de 6 anos e Nara de 5 meses. Nara, como aínda é moi pequeniña, queda estes días a cargo de miña nai. A educación dos nenos é moi importante para nós e nese aspecto somos estrictos. Non nos gusta que os cativos sexan sedentarios ni que se entreteñan coas tecnoloxías. Pois a min isto me parece un erro como mundo porque as tecnoloxías ben utilizadas teñen moita vantaxe para os nenos. Preocúpamos moito a orde e a limpieza? Non moito. Un aplauso. Creo que vou levar moi mal o tema da sociedade porque falan de ecoloxismo, reciclaxe, cando esta casa está chea de merda, e máis merda que nun pau de galiñeiro. Gústanos moitos deportes ao aire libre. A nosa furgo acompáñaos en todas esas aventuras. É case como unha segunda casa. Se está así esta casa furgoneta, non quero nin pensar como debe cheirar a pés, debe de haber humanidade e te debe de saludar os asientos que sacan doentes. Dicen, hola, buenos días, que tal estás? Son de confianza da casa. No noso fogar non somos nada consumistas. Non recordo a última vez que fun comprar roupa. Ni fai falta que xures. Sabendo o que hai, é mellor non mirar para el. Mellor andar en bolas, casi. Esta xente é moi diferente a min, é todo moi diferente. Me gustaría que cambiasen moitos aspectos desta casa porque creo que é moi necesario. Sentímolo, Vanessa. De momento terás que acatar as súas normas do mesmo xeito que esta eras túas. Hola, chámome Vanessa, teño 34 anos e estou casada con Javi. O meu home máis eu creamos o proxecto musical Carpe Diem. Creo que me vin nalgunha verbena, Renunciamos ás vacacións para mercar un televisor de 75 pulgadas que preside o salón. De 75 pulgadas, o sea, eu medina por metros cuadrados. Ese é o noso reino. E tamén o de Claudia. E a nena debe de medrar feliz, xogando, vendo debuxos e unha chea de vídeos en internet. Eu evitaría as pantallas nos nenos mínimo hasta os 4 anos. Esta familia come cousas normais, como patatas fritidas, filetes, lomo, pizzas e hamburguesas. Non me parece o máis adecuado para unha dieta saludable. E non reciclamos. Ás veces, a xente empeñase en solucionar cousas que non están nas súas mans. A natureza é sabia e vai por libre. Sí, debería de ir por libre, pero nós a veces non a deixamos ir por libre. A min este tipo de cousas realmente me horrorizan. E quero pensar que é por descoñecemento. Nós somos todo o contrario. Todo o contrario.
Pois iso é o que lles vas ter que explicar a Javi e a súa nai. Que mira, vela aí estes. Hola, que tal? Hola, que tal? Hola. Eu son Javi. Eu son Esther. Encantada. Hola. Esta é a miña nai, Carmen. Hola, Carmen. Hola, encantada. Igualmente. Bueno, benvida a nosa casa. Gracias. Estos días te vas ter que adaptar un pouquiño aquí ao noso tema. Como ben habrás sabido, tamén nos dedicamos un pouco ao mundo da música, temos un dúo. Entón, o primeiro que necesito é adaptarte un pouco ao tema de Vanessa, necesito que te cambies, necesito facer un ensayo contigo, porque no día de mañán vamos a ter unha actuación. Entón, necesito que cambies esa indumentaria. Sí. Vale. Despois te presentarei a princesiña da casa. Moi vale? ben, moi ben. Vamos para dentro, entón. Venga. A mamá de Javi, así a simple vista, me pareceu unha señora entrañable. Me deu boa sensación. A mí Esther non me gustou. Que me pareceu Esther? Javi me pareceu bastante borde no primeiro encontro que tiven con el. Seguro que é vegana. Xo estou por asegurar. É máis, che diría que é unha perroflauta, pero non o vamos a decir porque estamos en televisión. Así é, estamos na televisión e o espectáculo debe continuar. Hola. Son Vanessa. Son unha muller que me gusta gustar. Me gusta gustar e pois que os homes pois se fijen en min, non pasar desapercibida. Que tal? Encantada. Jorge. A simple vista vexo unha persona moi distinta, moi arreglada, moi maquillada, con tacóns. Pareceme moi raro que tenga o pelo blanco. Ele é Arán. Hola, que tal, Arán? Que tal estás? Dasme dous bicos ou tes moita vergüenza? Biquiño, anda. Tienes vergüenza? Ten vergüenza? Bueno, é a primeira. Logo mañá xa estará mellor. É a primeira mellor. toma de contacto. Verdad? Ahora íbamos a ir a un paseo cos cans. Cos cans, ahora? Sí. Así costa cons cans. Bueno, pero nos temos que baixar os cans todos os días a dar Todos un os paseo. días, sí. E aparte, Arán é o que máis lle gusta do día. Paseamos os cans. Pero que fago eu así, cos tacóns? Bueno, Nai, te querida, pones que me verán. uns zapatillas ou algo así máis como para non quedar enganchada no barro e... De verdad que non me Pois apetece dille ti aos nada, cans que non, de nada. dille ti aos cans que non queres pasear. A ver, os con cans eles. son teus. Se vai ter que acatar a noso funcionamento para que esta casa funcione como funcionada no día a día. Somos Cascais, sinceras, dille ¿no? aí que vamos pasear. Veña, vamos. Cascais, ao final ten que ser o que Cascais quera. A mí non me gusta nada, non o vexo, non o vexo nada. Esther debe cambiarse para meterse máis no papel. Ou algo así. Ahora este home quere que me cambie para ir a ensayar, pero bueno, será para darlle máis realismo ao ensayo, meterme máis en papel. Eu traer non trouxen nada, así que vou ir cos mis vaqueritos e mi camiseta. Mentres, Javi coloca o equipo. Non hai tempo que perder. Estou preparando aquí as cousiñas para o ensayo, me quedan 4 cousiñas, tan Moi pronto ben. estén listas, xa podemos preparar Vale. o Queres temario que che bote para unha man ou hoxe. algo? Non fai falla. Isto xa me apaño eu porque senón, en vez de adelantar, vamos a atrasar. Javi pareceume bastante borde e déspota. Son partidaria de falar en tonos máis suaves. Que tal levas o tema de cantar? Me encanta cantar, pero non o fago nada ben. Pero sí é certo que estuve en Hasta que Fumami, nun grupo que se chama Alféizar. Igual che sonan. Era en la guarida del amor. Tú me molas. Sonache ou non? Sí, sí, sí. Son moi conocidos tamén, a hora de comer na súa casa, claro. Era corista. O sea, co tema de baile e todo eso, sí... algo doulle. Ela díxeme que era corista. Cajo no mundo, era corista. Me gusta cantar, pero non canto ben. Pero fun corista. É que nos coristas chamábamos de as que bailábamos. Ah, A mellor está mal levado, pero claro, nós non cantábamos, chamábamos vale, nos coristas, que éramos as que vale, facíamos pero o eso bulto non é atrás Eso bailando. na miña terra non é corista. Bueno, Eso é pero na unha- nosa sí. Unha bailarina, non unha Bueno. corista. Unha corista é a que fai coros.
non? Del verbo corear. Yo coreo, tú coreas, él corea. Que listiño eres, joder. De toda a vida, por parte do pai, Madre mía. Corista pode ser os que fan os coros, tamén é mujer que forma parte dun espectáculo dentro dun grupo. Tranquila, Esther. Corearemos todos contigo. Tes algunha canción en mente ou algo? Calquera de Rafael me pode valer, ou do BK. Rafael, OBK... Nos podría valer, pero non nos vai a valer, porque isto é outro estilo. Isto é música de baile. Isto ten que ser, bueno... Bueno, BK é de baile total, Sí, si vamos a un guateque, sí. E Rafael igual. Hai un tema de cumbia que versionaron un grupo galego, Novedades Carmiña, que esa sí me pode sonar un pouco. Nunca, cariñito, me abandones, cariñito. Pode haber un antes e un despois na música, despois da actuación de mañá. É que sabe o que pasa. Isto que non fai. Quen fai isto a Vanessa. E eu... puta ira. Se tío dis... Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. De Rafael non tes nada, de verdad? Rafael, que Dios o teña na gloria. Ainda vive. Ah, perdón. O Como unha ola de Rocío Jurado tamén má sei. Non sabes que alogí deste verano. A las tetas da cabra. Eu gosto de mamar, esa. Miña nai querida. Eu sempre, suelo oír, sempre, cando vou. Hai 10 anos, entón hai 10 anos que non vas a unha festa, entón, por lo menos. No, ainda fun este ano, algunha, a San Benito, de feito. Cal che imprimo? As que ti queiras que fagamos. A ver, as escoito un par de veces tamén é malo, será que non saca letra e que non sepa despois cantala. Ti sacas que ti queiras. Nunca cantastes Apago o Candil? Eu sei na beira do mar. Vistes algunha vez Luar? No Luar había dúas cousas religiosas. Unha é Galloso e outra cousa era o Apago o Candil. Claro, Apago o Candil sí que sei. Non a sei do Galloso, pero Apago o Candil sí me podo saber. A letra enteira non, pero bueno. E na beira do mar tamén, ou era na beira do río? Na beira do mar. Apago o Candil, entón. Apago o Candil, sí. Si negaras mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarte y conversar. Vou dicir unhas letras ao son dunha música, pero que propiamente cantar, non, porque non sei cantar e non vou aprender a cantar nun día. Pero, bueno, espero facer unha puesta en escena boa, que ese sea o meu fuerte. Tanta vida yo te di, que por fuerza tienes ya sabor a mí. Non pretendo ser o teu dono, nin saír a camiñar. Ai non, que non era así. Por que camiños me traes, Dios mío? Bueno, ahora Guisa, relaja. Seguro que hai culebras e de todo, tío. Eu teño pánico aos bichos. Os bichos me dan moitísimo medo. Teño fobia aos bichos, de verdade. Tens fobia aos bichos? Pois aquí nos cantos, pero bueno, non fan nada. Xa que eres tan valiente das culebras, pois vas a matala, tío. Eu non vou a matar, xa cho digo, Non matamos culebras, verdad, Arán? Pois hai que matala, que eu non podo, las comemos. Ai, Jesús, comela, Dios mío. Que camiñando polo bosque tamén, un pouquiño, bueno, tiquismiquis e moi quejica. Fai moitísimo frío, non entendo como estas horas ahora ir de paseo, non se pode ir máis temprano, Bueno, cando son quenta as o sol. normas. Antes de cenar, damos un paseño polo bosque cos cadelos e así quedan xa tranquiliños E se te para... perdes ahora por aquí, miña nai, porque que faz despois para volver? Eu creo que no paseo pasou no moi mal. E creo que os cans tamén o pasaron mal con ela, porque unha persona que se está queixando todo o rato de algo que é agradable e que pode ser moi divertido, pois convertirnos nunha pequena tortura. En serio, co tempo que fai, tío, me faz vir a andar agora. Bueno, pero isto é saúde, verdad? É saúde pa ti, eu me estou congelando, Pero macho. Eu teño un frío que non podo con el. Nos vivimos así, vivimos E na se neva natureza. tamén ves andar, non? Se nevase, iríamos, verdad, Arán? Non creo, tío. O granita ti ves andar. Non é se verdad. chove, bueno, Home, podemos claro, traer se un chove, paraguas, se podemos chove, traer un pois, paraguas. co ese tempo normal é ver a televisión ou quedar na casa facendo Bueno, mira, outras descansa aí un actividades. pouco, Pereza, que te de veis un verdade. pouco cansada. Que pereza. A verdad que si, déixame sentar que estou mellor sentada, Déixame descansar un pouco, porque vai ser mellor. A ver se entra un pouco en Entón, calor, que? A Vanessa non le gustó nada o paseo, nada.
Iso é quedarse curto, Arán. Bueno, ahora empeza a chover un poquinho, así que Pero vamos se a ter que queres, ahora apurar. botamos a correr, non hai problema, oh. Ahora Bueno, xa que estamos, pues tendremos que ir correndo para casa para non mollarnos moito. Que vamos a moito. hacerse entonces? Veña, Vamos a agarrar un resfriado a ver como arranca, vamos, Arán, veña, que chove. Vamos. Veña, dalle para arriba ahora. Vamos. Pues corre, carallo, corre. Se empeñou e non había maneira de razonar, pois, oye, mira, macho, fomos choveu, ves, ao final tiñeu razón. En Mugardos, a familia da nai Glamour está a coberto, tal e como lle gustaría a ela nestes momentos. Esta chica se Estás vendo chama... Calimero no móvil, Claudia? Está vendo Calimero. Porque a Claudia, unha das cousas que lle gusta, cando o tempo non nos axuda moito, pois, entre outras cousas, lle gusta ver así os seus vídeos no móvil e esas cousas, sabes? Xa. E suele estar ela sola con móvil ou sempre asesorada por vos? No, home, normalmente solemos estar algún familiar, sempre. Ela lleva moi ben porque ela aprende moitas cousiñas, aprende as cancións. O problema despois das tecnoloxías en nenos tan pequenos ven a posteriori, non cando son tan pequenos. A nena lle gusta mirar os dibujos como lle gustan a 30 millóns de rapaces. É como me gustaban a min, e ojalá cando eu era pequeno tuvese toda esa tecnología que seguramente estaría aí como un... E vos que sodes cantantes, se lle cantades vos as cancións, apréndeas. Sí, pero non sempre un está de humor nin ten o corpo para... Xa, é unha herramienta que se lle suele meter aos nenos cando non queres ocuparte deles. Hola! Hola, Claudia! Hola! Se puso ali a facer o parvo con os muñecos. Bueno, o que pasa é que Claudiña, claro, a ela lle gusta, non sei ela de onde quitou que a nena vive absorbida por un móvil ou algo, non sei, debe pensar que somos unha secta. Nena, quédate aí co móvil, absórbete aí a túa vida. Claudia, deixa o móvil, Claudia, que che vou cantar unha canción. Calimero, Calimero. Dalle o play aí. Quen gañará? O bufo azul ou o Calimero? Creo que non deixou ser a nena natural. Porque a nena así que collen o búho e lle dicen «Hola, Claudia», se mirou po búho. Vale, vai ter un tempo de reacción, porque a nena non me conoce absolutamente de nada e evidentemente su papá es Javi. Claudia, dame a min o play, xa verás o que fago cousas moi graciosas, Claudia. Pero dille, non molan tanto como as do móvil. É unha nena de 3 anos, quere interactuar, quere moverse, non quere que este sea o seu movimento. Oh, Claudia, ve, unha aperta, Claudia, que guai! Ven aquí, anda. Clau. Moi ben. Ven aquí comigo, ven. Sí que me deu a sensación que ele estaba pues como un pouco picado de que a nena realmente reaccionara co peluche e pasara un pouco do móvil. A mí non me molesta que brinque coa nena, a mí. O que pasa que non se olvide que é miña filla, claro. Comeza un novo día en Science. Jorge está preparando todo o necesario para darlle unha sorpresa a Vanessa. Irán a facer surf e pasarán a noite na furgo. A ver que tal o toma ela. ¡Vanessa! Madre mía, que manera de berrar, chico. Non fai falta que me berres. Que é eso? Que é? Mira, hoxe toca baixar surfear e quedar a dormir na praia para aproveitar o día de mañá. Pois beirás ti solo porque non. Me nego completamente o porque mellor- é unha o mellor- cousa que eu non vou facer. Eu non vou ir á playa, xa cho digo agora. Isto non parece o comezo dunha bonita amizade. Pero a Vanessa non lle queda outra que ceder e cumprir as normas. A mí non me fai ninguna gracia ir, de verdad, a dormir á playa. Non podes dormir na praia? Non podo porque me genera moita ansiedade, me genera moito estrés. Que é algo que, bueno, ti non sabes, que eu teño fagofobia. É unha fobia, un trastorno considerado alimentario, a raíz de un atragantamento que tuve nun restaurante, cunha lasaña con espinacas, e me atravesou e casi morro dese atragantamento. Entón, eu teño reparo a comer certos alimentos sólidos. Entón, que comes? Pois purés moi pasados, sin restos, ou batidos. Tens que entender que estou falando de salud, non estou falando de un capricho, non son unha nena caprichosa. Pero deberías confiar en mí. Ven a miña muller, ven ao meu rapaz desde que é un bebé. Pero a tua muller nin tinte ese problema que eu teño, me entendes o que che quero dicir? Tens que poñerte un pouco tamén no meu lugar. Faime caso, vas pasalo ben e vas ser unha experiencia moi positiva para ti. Mira, fai o que queiras, pero eu creo que isto non vai acabar ben.
Cumprirás o presentimento da nai glamour? Ou prevalecerá a positividade de Jorge? Saberémolo nun tris. Este é o neopreno que te vas vestir despois para... Non, eso vos ti, si queres, a mí me vas a mandar... Bueno, voume poñer o meu Bueno, ti pon o que queiras, eu non vou poñer isto, xa te estou dicindo xa. Bueno, pois podes ir en bañador, si queres. Bueno, en bolas tamén podo ir ben, Vale, es moi pero pesado, bueno. tío, es moi Bueno, pesado. seré moi Tío, eres pesado. moi cansino, tío, eres moi cansino. Eres un pouco desquiciante, pero bueno. Non, desquiciante eres ti demasiado. Bueno, Estou dicindo que queres non vou poñer o poñer traxe isto. ou queres ir en bañador? Desde o principio que lle dixen que iba á playa, Vanessa, creo que foi unha tortura psicológica. Espérote na playa. Porque non parou de queixarse, non dá oportunidade tampouco para probar algo distinto, para a súa día a día, para a súa normalidade. Esta auga está xeada, tío. auga está boísima para ser xeada, outono. tío. Xa xo dixen antes, non me apetece. Estou moi incómoda con o neopreno, está húmedo, non me apetece, Vanessa, tío. por favor, mira, De verdad, Alberto. De verdad. Vouche presentar a un amigo que te va a dar unha clase de Madre. surf. Eu marcho, así descansamos un pouco cada un do outro, vale? Alberto, esta é Vanessa. O que me faltaba. Ten paciencia con él, Tranquila, non pasa nada. Que Jorge fose collerolas, a verdade hasta me pareceu un alivio, non? Eu hasta yo agora decín que dei con monitor e que dei estupendamente. Millor imposible. Vaste tumbar? Por que me teño que tumbar aí? Home, tens que te tumbar para ir collendo esa confianza na tabla e saber colocarte na tabla para poder surfar. Verdad que non me apetecía nada, está chovendo, está empezando a chover e non me apetece nada. Vamos a probar. Apoyas más, apoyas P, e das un salto adiante para buscar aí ese equilibrio Son moitas e ben, cousas, e ben colocada na tabla. son moitas Vale. cousas, non o vexo. Non son tantas cousas, muller. Normalmente a xente ven con un poquinho máis actitud mellor, porque aparte ven a intentar aprender e disfrutar, e ela, bueno, pues a verdad que non viña nesa onda. Vanessa sabe moito de lentejuelas, pero de surf non ten moita idea. Veña, muller, levanta. Casi o tes, casi o tes. Pois non. Eu creo que Vanessa, inda que disfrutara, non o recoñecería pola súa tozudez. En Mugardos, a nai ecosurfer prepárase para a actuación. Hola, Esther, ¿qué tal? Hola. ¿Cómo vas con esas letras? Bueno, aquí estou complicado. Esto é quickily. Hai que darlle caña e isto non se pode ir máis lento co desarrollo dunha berza. Sin ánimo de nada, non podemos ir con esta estética así a facer a actuación. Entón me permitín o lujo de comprarche aí unhas pezas e uns zapatos. Madre mía. Bueno, vou ter que aprender as letras, aprender a andar en tacóns, vou nos ir probar e a ver que te parece. Vale. Vale. Nada, vou alá, para lá. Está dentro dun cacho. Un pouco de confianza, Javi. En fin de ano. Sí. Bueno. Mamá, vou me matar con esto. Madre mía. ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios! Madre mía. Me parece incomodísimo esto. En la guarida del amor, me molas, dame tu mano. Mamá, vou papar unha caída, xa sei o que vou facer. Así. Lararín. Bueno, Javi vai flipar, así que me vexe cos calcetos. Este xa ten outro xeito. Así, sí. Esther chega directa da pasarela. Que che parece? Pero Javi parece máis de palco e verbena de toda a vida. Non sei se a miña mente está preparada para tanto impacto. Madre de Deus, eses calcetines. Nunca oístes aquilo dos alemáns e os calcetíns coas sandalias? Sí, moitas veces. Non sei, eu creo que os guiris son bastante inteligentes e iso é unha idea estupenda dun guiri que tuvo algún día e se funciona, por que non a vas a adquirir? Non che mola? Os alemáns non nos levantan conjuntados. Non. Estes calcetíns están Adiós. pensados coa sandalia para que vayan así. Isto é super trendy. Hai quen nace con dotes para a canción e hai quen nace con dotes para o trendy. Eu no meu día a día con sandalias suelo por calcetíns. Se trata de
ir a cantar, non de dar o cante. Pero vamos a ver, eu quero ter os pés quentes, a mí me parece tendencia e a mí estéticamente me encanta como me queda. E despois, para ti, todo é ventaxas, porque como canto mal, joder, a xente vais estar fijando máis nos calcetins e nos zapatos que como canto. A ver, eu podo entender que non che mole, como a mí non me molan moitas cousas, pero non podes ir por aí pola vida ridiculizando o que non che gusta. A me di que ainda encima que o viu en revistas de moda. Pero vamos a ver. Isto é tendencia, tío, nas pasarelas, Milán, Nova York, é tendencia. Non podes ir así, a ver. Xa me costa bastante ir cantar ao escenario, diante do público, todo isto, non. Se vou cos meus calcetins vou me sentir máis segura. É como que leva un peluche. Bueno, cada un ten as súas taras. Señor, de onde sacaste esta muller? Me estou sentindo bastante atacada por él. A ti te supón moito drama que eu vaya cos calcetins? Te avergonzaría a ti, como na túa imagen de Carpe Diem e todo isto, que eu fora cos calcetins? Sí. Bueno, pois non pasa nada. Entón eu quito os calcetins porque me teño que amoldar ás túas normas. Bien. Pero mañán é outro día. Mañana será outro día. Me tocan as miñas. Buah. E o pelo que lle fago, solto ou atao? Da igual, por libre. O pelo deixasme elixir a min. Hai cousas que non teñen solución. Moi ben. Esther e Javi aínda están moi lonxe da armonía que precisan para a actuación desta noite. E as cousas non parecen ir moito mellor por Saiáns. A idea de dormir nesta furgoneta me parece o máis horrible que he vivido na miña vida, sen dúbida. Non hai por onde agarrar. Eu son unha persona extremadamente ordenada, me gustan as cousas moi limpias, hai de todo menos o que a mí me gusta. Vamos a preparar un pouco sitio para cenar algo, vale? Porque senón vas pasar fame. Xa, pero que vou pasar fame xa non é unha novedade. Non colaborou moito en que a situación fose agradable e revertir ese bucle de protesta e malestar no que entrou ela sola. A paciencia de Jorge virá tamén en bucle. Eu xo agradezco moito, pero xa te expliquei que eu non vou a poder cenar. O sea, non... Bueno, non o queres ni siquiera intentar? Anima esa cara, muller. A crema tan mala pinta non ten. Intenta comer un pouquiño, que está super rico, de verdad. Eu non sei, vou intentalo xa por tanto que insistes, pero para mí isto é moi complicado. Moi complicado. Exagera todo, desde o meu punto de vista, moitísimo. O sea, creo que a situación non foi para tanto, a verdade. Ao final, o que consigo é poñerme mal. E que o meu nivel de ansiedade aumente, porque eu non sei como explicarte xa a ti a moita xente que a mí non me entende o meu problema. Comida normal para mí é unha cousa que non podo facer. Unha cousa que é tan normal. En calquera casa eu non o podo facer. Estou moi cansada de sentirme o bicho raro. A pobre Vanessa non conseguiu cear. Va. Pero Esther está dando todo para gañar o seu pan. Eu sentime pletórica. E fui feliz. Pasei no guai. Despois o público ainda por encima animaba un montón. Ela dou-no todo bailando, sí. Quedoume claro que era corista, sí. E foi sin calcetins, sí, señor. Que me teño que por aí toda de brillís, super taconazos, que me dan un montón os pés, de feito, de bailar con estes pedazos de tacones. E el en sport completamente, en zapatillas, en vaqueros. O sea que, a mellor o que non se tomou en serio este reto foi el, non fui eu. Conocía el de los ojos negros, o estribillo y tal. Tamén me fastidiou un pouco eso, sabes? Que me puide haber posto algunha canción para que eu pudera cantar, jova. Ayer mandó un florero de rosa.
Sin comentarios. Con su mirada el corazón me alborota. El de los ojos negros me tiene loca. Non sei, me deu a sensación que non quería que cantase directamente. Obviamente, el canta moito mellor que a min, se dedica a elo. Eu son máis tendencias. Xa o deixei claro cos meus calcetíns, que non se me deixaron levar a escena. Pero bueno. Se acabou. Moitas gracias. Público encantador, gracias. As miñas normas cumpliunas. Regañando dente. Había de dar justo. Cantando cos calcetíns e unhas sandalias. Miña nai querida. Creo que a última canción que puxo na actuación, a da subida de la marea en el Vaticano, no, en la... Bueno, onde fora, nesto, no malecón. Hasta que se seque el malecón. Hasta que se seque el malecón. Hasta que se seque el malecón. Creo que a puxo a mala fe. Porque, ademais, dixe, bueno, vou por unha de batucada de años a ver, tío, se sabes que non me entero de nada da batucada, facilítame un pouco as cousas, que non che costa nada. Hasta que se seque el malecón. Hasta que se seque el malecón. Se ela pensa que eu o fixen a mal, pobre Esther, porque eu non o fixen a mal. Eu o único que fixen foi darlle unha pincelada, así, un toquiño máis moderno, porque aquilo estaba decaendo, Dios mío. Hasta que se seque el malecón. Hasta que se seque el malecón. Ela marchou máis contenta con as castañuelas para casa. Gracias, público encantador. Ela iba, bueno, ni Whitney Houston nos seus mellores tempos. Javi, pasei a prueba. Quitei os calcetíns. Puxen a miña millor gala para poder estar á altura. Esforceime moito, As letras non as sabía porque me é complicado. Pero baile intentei facelo o mellor que puiden. Dun a un 5. Dun a un 5? Sí, veña, dun a un 5. Dun a un 5... Maquilleime, que non me xeche nada, que me maquillei. Sí. Menos 3. Joder, un menos 3 no, dun a un 5. Un menos 3, que exigente. Bueno, pues nada, que vamos a facer? Lo siento, No, non pasa nada. Axuda un pouco a que isto fluya. A mí parece un pouco camperezas, de verdad. O sea, me está dando bastante pereza isto. De feito, teño ganas de irme para casa. Eu creo que o superei, home, tesme que dicir tú se superei ou non, pero eu creo que o superei un pouco. Creo que esta semana estás nominada. Estou nominada? Estás nominada para abandonar la academia. Bueno, pues nada, que vamos a hacer? Dedicareime a outra cousa. Me gustaría que disfrutara desta experiencia. De feito, espero que na miña casa o estén disfrutando. Que non estén con esta gresca. Me dá a sensación que aquí, non sei, o tipo ao final quere gresca. A noite tampouco está indo moi ben para a nai Glamour. Parece que a situación é máis do que pode soportar. Ganas de marcharme, frustración, moitísima frustración. Eu creo que he chegado ao límite. O único que me apetece é marcharme coa miña familia e deixar todo isto atrás. Pasei unha noite moi mala, casi te podo dicir que é a peor da miña vida. Mellorará o día o ánimo de Vanessa. Vanessa, llevas toda a mañá calada sen decirme nada, ni siquiera pasache algo. Me pasa que ayer pola noite pois me roubiche moitas cousas que a verdad non me apetecía, ao fin e ao cabo é un extraño para min e me abrí moitas partes da miña vida que non conto a xente. O que necesito é unha ducha en agua quente porque teño calado frío nos osos que non o soporto máis. Para casa que imos logo. Unha mágoa que Vanessa non gozase da experiencia. Aquí é o que hai. No, non é o que hai. Que non vou facer... Olvídate deso, Te digo de antemano. Javi, mira, isto non é...
No. Podo falar? No. Podo falar? No. Me gusta levarlle a encontrar esta. Ala. Aí tes, Esther, todo para ti. Hasta logo, ganache. Me ganache, eres superior, tío. De verdad. Me parece que o seu comportamento foi bastante cretino comigo, por iso eu decidín abandonar. Aquí é o que hai. Non é o que hai. Que non vou facer... Olvídate deso, eh? Te digo de antes. Javi, mira, isto non é... No. Podo falar? No. Podo falar? No. Me gusta levarlle a encontrar esta. Ala. Aí tes, Esther, todo para ti. Hasta logo, ganache. Me ganache, eres superior, tío. De verdad. Me parece que o seu comportamento foi bastante cretino comigo, por iso eu decidín abandonar. En Mugardos, Javi prepara a Claudia para levala ao colexio. As cousas non están ben entre Esther e Javi, así que a nai del acompaña a nena. Como seguirá todo por Saians? Dá un par de pasiños máis hacia adiante e teño unha sorpresa preparada para ti. Abre os ollos. E isto é unha sorpresa para ti? Isto é un pouquiño de basura. Ti que farías con esta basura? E con esta basura? Pois a collería toda nun montón, a metería nunha bolsa e inmediatamente a tiraría ao contenedor da miña casa. E mezclarías toda a basura xunta? Eu sí, na miña casa, de feito, non teño cubo. A mí me dá moito asco os gérmenes que hai nos cubos da basura. Pois nesta casa facemos unha separación dos residuos para intentar reciclar todo o que poidamos. Separamos os envases, tirámolo ao contenedor amarillo, despois separámolo o vidrio. E discúlpame, isto é un rollo na túa casa, ter que separarse as cousas. Isto é un pouco acostumbrarse. Unha vez colles a rutina... Pero a rutina, é que eu teño outra rutina. Unha casa, por exemplo, dio máis prioridade a ter a casa impoluta e non o tema da basura. Pero bueno, personalmente. Isto é algo que é para todo o mundo e que os novos rapaces teñen que facelo. A clase de reciclaxe que me deu Jorge, pois me parece unha pérdida de tempo absoluta. Isto de que reciclar está sobrevalorado e non é necesario para o planeta, pareceme outra absurdez. Nos con estes botes, por exemplo, lavámoslo ben na casa e despois, aproveitando a fruta de temporada que ten excedente que podemos conseguir e que nos dan, facemos, mira, salsa de tomate casera, facemos mermelada. Entonces, isto para facer con neno é unha actividade moi educativa. Eu creo que é fundamental ter primeiro a túa casa en orden e limpia e sen cousas, que me parece un pouco o síndrome de Diógenes esta casa, e depois fálame do mundo, de salvar o mundo, das todas as peripecias que el quere facer. Está claro que eu solo, por reciclar, non vou salvar o mundo, pero igual se o facemos todos, se o fan as grandes empresas, se o fai todo o mundo, poderemos aportar un granito de arena para axudar a salvar o mundo. Din que un gran non fai celeiro, pero axuda ao compañeiro. Estas bolsas reutilizámolas para ir facer a compra, para Eso evitar... tamén o utilizo eu, a ver, son cousas, pero que isto para mí non é basura, é unha bolsa que se pode utilizar. Pero realmente é basura. Non, para mí non o é. É basura no momento que está sucio ou algo que non é... Pero isto, por exemplo, non está sucio. Vamos a ver, un vidrio, unha vez que foi usado, foi a súa función, para mí é basura. Unha bolsa a podes reutilizar de outra maneira. Para min eso non ten reutilización. Os argumentos de Vanessa durante o momento de reciclaxe que tivemos me parecen completamente absurdos. Estes dous non se poñen de acordo nin para aceptar que están en desacordo. Esther ten moitas ganas de cambiar as normas da casa. A estas alturas, está máis que claro que non comunga coas ideas de Javi e Vanessa. Javi e a súa familia teñen que disfrutar máis das actividades ao aire libre. Moi ben. É importante conciencialos do planeta e as súas necesidades e intentar que disfruten facendo. Me gustaría moito que aprenderan a reciclar e tamén me gustaría moito que intentaran non xerar tanto lixo, porque a veces é tan importante o que podemos evitar xenerar
como reciclaxe. Como, por exemplo, pois non beber agua embotellada, pois vas a unha fontiña, aquí por ahora temos suerte en Galicia, e acolles dunha fonte. Se non tes tempo para eso, bueno, pois ahora hai xarras estupendas con filtros para filtrar a auga do grifo. O sea, hai moitísimos recursos para facer e intentar que isto saia adiante. Frescos. Deben incorporar máis produtos frescos e da horta na súa dieta, e menos aditivos e máis froita. Cando abrín a nevera, o primeiro que sentín foi o plástico, vale? Porque, bueno, eu teño bastante fijación polo tema dos plásticos e me foi aí. Pero despois analizando a comida e estando aquí estes días e vendo como se come nesta casa, creo que teñen que intentar facer unha dieta moito máis saludable e, sobre todo, habendo nenos pequenos. Esta norma, reducir o consumo de tecnoloxía e menos pantallas e máis contos. Nos días que estuve aquí apenas vin ningún conto e hai unha nena de 3 anos e medio na casa. A mí me gustaría pois que compartiran máis tempo coa nena con un trato máis humano e máis de pel con pel. Hai unha edad para consumir teles e tecnoloxía. Pois se, por exemplo, a nena estaba desayunando coa tele, desayunar, hai que desayunar, intentar desayunar todos en familia. A hora de comer é fundamental cos nenos que se dialogue comendo, non cunha pantalla diante. Máis tolerancia á forma de vestir de cada quen. Vale, desde el momento 1 que entrei na casa, me sentí un pouco xuzgada pola miña maneira de vestir, porque o primeiro que me dixo foi buenos días e tes que cambiar de roupa. Para un traballo podo entender que me teño que adaptar a ese vestuario sin problema ningún, pero creo que hai que tolerar máis eso, cada quen que se vista como queira. O importante non é o envoltorio, o importante é o interior. Vexamos que escribe Vanessa. Reciclar. E acabouse reciclar porque eu creo que está a gana. É máis importante a ver que fai, porque ela é, sen dúbida, unha muller de acción. Vanessa xa está de volta. De parte de Jorge, eu creo que hubo algunha mirada. Eu creo que sí que había algunha mirada pícara aí por parte dele. Cada quen ve o que quere. A primeira norma vai ser as proteínas son necesarias. Un neno necesita máis proteínas e necesita outro tipo de cousas que vos non lle dades. Pero, bueno, xa come pescado e carne varias veces a Pero a semana. carne ten outro tipo de proteínas que non ten o vai comer pescado. carne todos O os pescado días. ten outro tipo de cousas, ten unhas vitaminas, ten outro vale. tipo de cousas. Veña, xa vemos entonces. A defensa ultranza de Vanessa na proteína pareceme un descoñecemento total sobre a básica nutrición dunha persona dunha dieta equilibrada. Segunda norma, acabouse reciclar. Acabouse o reciclar. O vexo unha tontería, como ao mundo. Eu creo que esta casa necesita máis orden e limpeza que reciclaxe. Pero a reciclaxe non costa nada, verdad? Pero limpiar a casa tampouco. En vez de ir tanto a surfear, limpiamos un pouco a casa, ordenamos as cousas. Que non limpiamos, dice. Y eso ya lo hacemos muchas veces. Pois non se nota nada, o sinto por ser tan dura, pero é a realidade. Arán vai a ver a tele todo o que lle dé a gana. Leí nas vosas normas que ti miras a televisión no móvil para que o neno non a vexa. Pero hai moitas cousas que lle benefician. Pero habrá que controlar un pouquiño o que mira, non? Son esponxas e aprenden idiomas e aprenden moitas cousas positivas. Hai certas cousas que hai na televisión, incluso dibuixos para nenos, que non son apropiados para él. El mismo di, estos dibujos non son para min, porque non lle gustan. Jorge, eu creo que é un pouco home pelele. Creo que a mellor a muller quen o domina máis e quen leva os pantalóns na casa. Jorge acabouse a natureza e voute enseñar a ter un pouco de glamour. Bueno, pues a ver que pasa. Pois creo que Jorge necesita un cambio de look urgentemente, porque, bueno, é un tipo que se pode sacar un partido pois que non o está aproveitando, non? El viste moi sport, que está moi ben para facer as actividades que el fai, pero despois pa o día a día eu creo que lle pega outro tipo de look. Un look máis semellante ao de Javi.
Pois, que ben pintas, Claudia. Me parece unha nena encantadora de 3 anos que quere xogar, que quere palpar, que quere estímulos de la vida real, non dunha pantalla. Mira, así, mira, e así se che salen. Mira, magia! Claudia non me parece mal porque ves os dibujos. A mí me parece ben. É moi pequeniña e ten que velo só. O malo sería que estuvese aí 24 horas pegado a unha pantalla, claro. Aí xa, preocúpate. Javi e súa nai non opinan o mesmo que Esther. Unos, moi ben, os números. No tengo que pegar el dedo aquí. Non sei se Esther ten unha imaxen equivocada de min con respecto á educación de Claudia. Se a ten, sinceramente, pois me dá igual. O que non lle consentiría xa máis é que mo diga que eu son o mellor un mal pai. Bueno, non lle consinto a Esther nin a nadie. A miña vida e a miña filla. E non hai máis. Tranquilidade, nenos, que para sacar os dentes chegan os dinosaurios de Arán. A ver se a música amansa as feras. Jorge! Jorge! Que pasa, Vanessa? Que pasou? Séntate aí. Séntate aí que che vou Que explicar. pasa? Empeza a temporada de concertos, Bueno, xa, ou que? vai por aí os tiros, máis ou menos. Bueno, eu estaba preparando as cousas que vou correr un pouco. Pero tens que meter a camisa por dentro, peinarte un pouco con gomina, porque hoxe estamos nas miñas normas. Bueno, cando volva de correr xa me peino un pouquiño, me meto a camisa por dentro e xa me poño... É que non podes ir a correr. É que son as miñas normas. Necesito eso, que te poñas gomina, que metas a camisa por dentro, para empezar o antes posible. Así que veña, vai ayudando. Non tardes, por favor, non Veña, me gusta veña. esperar, Rápido foi. Para min é un pouco raro estar así ca roupa que suelo ir traballar na Pero casa. é que é a verdad. túa roupa. Xa, Te estou pero- poñendo moi sencillo, Pero a roupa de traballo, entonces aquí en casa Te estou... dou menos caña da que me diche ti a mí, bastante menos. Bueno, Estou tendo non te din tanta moita caña, piedade. solo que ti te queixaches moito. Pero a é me verdade. dete máis a ti do que ti a mí. Aí me vin arriba porque, claro, iba a ser un antes e un despois porque as nosas vidas son totalmente opostas. O sea, somos como día a noite, entonces eu disfrutei como unha nana. Pois eu teño preparado aquí unha sesión de karaoke. Karaoke? Sí, como ti sabes, eu teño un dúo Tes un musical, dúo, entonces pois quero levarte un pouco ás labores que facemos. Non sei que tal cantas. Bueno, a verdade é que non canto moi ben, Non me gusta moito cantar. Xa empezas protestando, Non macho. estou protestando, digo, xa verdade, non me gusta cantar. Tampouco confías en ti, tampouco crees en Bueno, ti. vamos a cantar, a ver que pasa, pero bueno. Sandalias en calcetins, listas. A velorios e transparencias, tamén. Sí, probando, sí, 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 Eva. Quizá no fue coincidencia encontrarme contigo. Tal vez esto lo hizo el destino Quiero dormirme de nuevo en tu pecho. y después me despierte en tus besos. Tu sexto sentido sueña conmigo. Sé que pronto estaré en tu camino. Esa sonrisa traviesa que vive conmigo. A Jorge era mellor non velo, directamente. Era mellor, se tuviese un man de podes apagar así a situación, apagaría completamente. Mi corazón está colgando en tus manos. Cuidado. Cuidado, Marta, yo te digo que tienes en tus manos. Realmente pasé un pouco mal, sí. Non me gustou moito a situación porque sentíame un pouco violentado por esa muller en lentejuelas e semidesnuda bailando ao meu lado. Lo quiero todo de ti. Xa me perdín outra vez, non son capaz, non son capaz. Eu poñolle ganas, pero non sei, es que esto non o fago, entonces non sei. Jorge non está acostumado a ter unha muller tan exuberante como a min ao seu lado. Y cuando estuvimos por Venezuela, Y así me recuerdes Pasa, y payón. tengas presente que mi corazón está colgando en tus manos. que Mi corazón, cuidado, cuidado. que mi corazón está colgando en tus manos. Colgando que duela. Intentei capear o temporal como pude, a verdade. É mellor que se dedique ao surf, pero a canción non ten futuro ningún, Eu creo que non. En Mugardos non cantan.
Pero sí que recollen. Esta cría vai acabar cada día comigo. Deixa todo tirado por aquí. Axúdoche, Javi. Nada, xa está feito. Joda, vai a tempo máis así, non? Bueno, é normal. En cada época ten que facer o seu tempo. Ahora... Xa, pero estou pensando porque mañán ao mellor molaba facer algunha actividade ao aire libre, non? Xa que estamos coas miñas normas, que che parece? Pois non moi ben, a verdad. Pois tenche que parecer ben, porque como estamos coas miñas normas é o que hai. Ai, non sei eu. E a Claudia seguro que lle vai encantar, ademais. Javi tiña que facerse coas miñas normas. Eu xa sabía que iba a ser tarefa difícil por como está transcurrindo todas as xornadas con él. Mira onde tes os cubos da basura, porfa. Os cubos non hai. Bueno, os cubos. O lixo. O lixo se tira nun aí. Así, no suelo, tipo. No, aí. Esta é a vosa basura, sí, no? Claro, sí. Xa, non reciclades? No. Por que? Porque no, por cuestión de tempo, por cuestión de espacio, por cuestión de moitas cousas. Me parece que é porque non lle gusta reciclar. E por tiempo tamén. Eu vexo que cuidades un montón a vosa casa. Claro. Que tendes ben cuidadiña, que vos gusta tela arregladiña. Claro. E tamén é moi importante cuidar onde está ubicada a casa, que no planeta, nesta terra. Eu creo que tú eres destas persoas que queres que o mundo non se derritan os polos, un mundo verde, un mundo libre de contaminación. Eu sempre digo, antes de limpiar o mundo, limpemos a nosa casa. Sí. E despois, se iso, limpiamos o mundo. Xa. Entón, eu estou nesa fase. A miña casa limpia. E despois, se iso, limpio o mundo. Xa. Bueno, pero como che comentaba, como estamos cos miñas normas, vale? No, pero a mí as túas normas, aquí é o que hai. Claudiña... Sabes, aquí é o que hai. Aquí, non é o que hai. Estes días son as miñas normas. Eu acatei... Me parece moi ben. Eu acatei as túas e ti tens que acatar as miñas. Tampouco non o fixeste. Non vou discutir. Fixeno como puiden, puxen de actitud. Vale, entonces... Me dá igual, non? Bueno, dá igual. Non é nada malo reciclar, pero que non lle pode parecer a unha persona como a esta Esther, non? Vir á casa de Javier e enojarse porque non recicle. Non é complicado, amarelo... Pero que me traes aí, ó? 3 papeleras, mira. Amarelo é para os envases. E ti crees que eu vou ter todo iso? O azul, estou falando eu, por favor. Tú crees que vou ter eu todo iso na miña cociña? Bueno, estes 3 días teno. A Claudia seguro que lle divirte un montón o dos colores, Veña, hombre, venga, que non, que eso non vai estar... Eso, pero temos aquí fora, home, que non costa nada. Mira, o azul... Menos aquí fora, mira, ven o aire, tira con toque, que non vou facer... Olvídate deso, O azul... Que olvídate, xa cho digo de antes. Javi, mira, isto non é... Podo falar? Podo falar? Bueno, da igual. O único que fixen foi levarlle a contraria. Me gusta levarlle a contraria esta. Aquí se quedan os cubos. Me da igual, van, vale, e aí se van a quedar. Bueno, é máis, se foi a falar contigo, pois dialogamos, vale? Aí se quedan os cubos. Lucas. Chao. Se queres, marea na teu home. A mí non me mareas. Hala, hasta luego. Hala, xa vão quitar esta merda de aquí. Se lle tiran un pouco do xenio e non sabes levar, pois temperas un pouco dos nervios, pero Javier é moi bo. Ala, aí estás, Esther, todo para ti. Hai que reciclar, non sei que, vos xogo 1000 euros, 1000 pavos. Non lle vin a casa, nin sei nada dela, nin conozco o home, nin sei nada da súa vida. Vos xogo 1000 pavos, a que ten a casa chea de mierda. Javi, pero tú sabes como está a miña casa? Ni me interesa tampouco. Entonces, por que opinas do que non sabes, se non o Pero é que eu xa... Sabe o que pasa? Que xa... Que me diga que non, o podo entender. O que non vou pasar son faltas de respeto. No, todo no. Joder, tío, pues todo no, tío, pues nada. Joder, a túa filla no cole, tío, están lle dando unhas pautas de reciclaxe, tío. E con que non o fagas por ti, faino por ela, joder. Te estás enfadando comigo de verdad? Sí, tío, sí. Pues me sudo os huevos, sabes? Bueno, pues perfecto. Pues xa está, tío, pues chao. Básicamente. Pues que se supón que tú tens que dicir todo o día que no. Joder, eu ante vestinme, tío, como puiden, fixen o que puiden. Intentei divertirme, me deu un montón de pena, tío, que tú non hubieras disfrutado e que non te hubieras divertido delo, tío. Porque eu viñen aquí divertirme e aprender de outra casa que é completamente distinta a miña, tío. Porque estou completamente. Pero seguro, tío, seguro que saco cousas da túa casa que me van servir a min, tío, sendo súper diferentes. Da miña casa sacar algo non sacas nada. Sí,
Da miña Eso casa. dices tú, tío, non opines por min, vale? Da miña Porque casa. vou sacar cousas positivas daqui. E tú non, ou sí, me da igual, tío. Que me da igual, é que non te vou convencer, tío, de verdad. No, chao, paso, hasta logo. Chao, no, ganache, ganache. Me ganache, eres superior, tío, de verdad. Sobran as palabras. Xa se dixeron abondas. En Saians, moito máis feliz, Vanessa prepara a cea ao seu estilo, con ben de aceite e un toque de proteína industrial. Señorito, que ben estás aí lendo? Ti aquí lendo, Arán vendo arriba os debuxos. Macho, eu non sei, Te queixarás, ti? Bueno, a verdade, levamos aquí encerrados toda a tarde. Seguro que o rapaz tamén prefería estar un pouquiño fora facendo... Sí, chovendo, lle vai encantar, Bueno, vamos. podríamos estar surfando na praia que... Tamén, chovendo con vento, fai un tempo estupendo para facer esas cousas. Te queixas, pero no estar fondo aquí estás moi metidos contento. toda a tarde tampouco é o máis Ti divertido te queixas de do mundo, vicio porque as miñas normas, a verdad, que as levas bastante ben, así que non te queixes. Ahora está a mesa posta arriba, que fixe unha comida das que máis comen mellor na miña casa, así que veña, vamos para arriba. Que medo, Vanessa. Que medo. Bueno, ves que ten de malo este tipo de cena. Hai proteína, hai pataca... Bueno, este tipo de cena puntualmente non ten nada de malo, pero dame impresión que isto que comedes todos os días na túa casa, non? Non, todos os días non variamos, pero a carne está moi presente na nosa casa. Pero isto pode ser carne como pode ser outra cousa, porque de carne ten pouco, Non quieres comer? E por qué? Come un poquito, hombre. Arán é un neno con tanta personalidade que simplemente vendo a comida que se lle puso na mesa xa decidiu non comela, porque non lle gusta e sabe que non é boa. Creo que personalmente a nosa opción de comida é moito máis variada da que ti me estás ofrecendo e da que me estás... Dime. Non queres comer, queres ir a acostarte? Bueno, pois marcha para a cama que ahora baixo xunto túa e lavamos os dentes, vale? Lle pode gustar máis a comida ou non, pero xa que é unha casa con tantas normas como se di aquí, eu non vin as normas estritamente nese momento con neno. Cada pai escolle cando ser flexible, non si? Bueno, realmente, ahora que xa somos un pouco máis amigos, como é o teu problema? Que sintes ao comer? A verdade é que a primeira vez que coñezo a alguén que lle pasa isto, non? Resulta un pouco chocante. Que eu noto que se me pon como unha bola de pelo aquí, como un gato aquí na garganta. Se eu estou relaxada, pois eu podo comer mellor. Se eu estou estresada, noto a bola de pelo. Sólidos, sempre ten No, que eu estar... como sólido na miña casa. Eu na miña casa, sí, o que son incapaz é nun restaurante, na casa dun extraño, como era aquí o caso contigo. Cando vou co dúo, meu marido, compañeiros, comen no restaurante normal. Eu teño que recurrir a isto. A verdade é que agradeceoche que te abrires así tanto conmigo, sendo descoñecidos, ¿no? Como somos, porque pareces unha muller así moi segura de ti mesmo, moi impoñente así a primeira vista, e vexo que tamén eres unha persoa sensible, que ten os seus problemas que non os aparenta. Pois eu te agradezco moito que me hayas entendido. Bueno, de verdad que me levo unha boa impresión tamén pola túa parte por como tomache, como levas desarrollando todo neste tempo. A cordialidade de Saians contrasta co que está a suceder en Mugardos. Esther e Javi non aturan estar nunha habitación ao mesmo tempo. Bueno, se podría decir que ayer foi o cubo de la discordia. Foi el cubo de la discordia, foi. Estallei, pois eso, pois... despois das cámaras, pois eu estuve chorando un montón porque o tiña que soltar. Estuveron aí unhas enganchadas que non me gustaron nada. Ela dixo, no, porque hai que reciclar. Eu dixo, no, porque no, porque no, porque no. Entón ela, se me cae el mundo, no, porque me está diciendo que no. Bueno, pues lo siento, hasta luego, Lucas. Que no, o sea, non dice nada máis. Parece que ten todo o rato corvos negros por encima da cabeza, sabes? No, ou un rayo así, ti. A Javier hai que saber levalo. E Vanessa sabe levalo moi ben. Entonces Esther non pode vir un día e saber levar a Javier. Eso está claro. Ela non está acostumbrada a que lle leven a contraria. Debe ser. Ela pensou que o mellor viña a marinador ou a vacaciones en el mar, veite ti a saber.
Pois non. Viñeche aquí a miña casa. E veño a levarche a contraria. Que pretendes con no, esta é a miña casa, esta é a miña casa? Joder, pois non te hubieras apuntado ao programa, chico. Que queres que che diga eu? Que fago eu? A ver, contame. Que pasa, tía? No momento que che din que non te... Non, venga. Eu non son así, vale? Me mola discutir, pero me mola discutir con argumentos, vale? E non con razón absoluta, e non insultando a nadie. Si ela ayer salpa fora, cos cubos, e me di, vamos a reciclar. Eu digo, sí, Juana. Vaya mierda, non? Eso non ten ni chicha, ni limoná. Non, onde está o salseo? Eu, desde o principio, xa comentei que creía que ele estaba facendo un papel. Estou interpretando un papel, pero cuidado, un papel reciclado, por favor. Ou igual é el, porque non o sei, estou un pouco perdida sobre este tema. Pois se ela pensa que eu estou actuando, pois, joder, ojalá me ves alguén e me fiche para ir para un programita de televisión destos chachipirulis, e me me fichen, e cando me vexa por aí nas canles de televisión, pois eso, eu estarei triunfando, ela que cambie de canal. Si el non fora así, se houbera preocupado de mi bienestar en outros momentos, cando non están as cámaras, porque vivimos momentos onde non están as cámaras, vale? Ela pensa que eu non me preocupo por conocela, ela pensa que eu non a conozco. Pero a veces non fai falta falar cunha persona para conocela. Creo que ti, desde o primer momento que me viche, me catalogache, sin darte tempo a conocerme. Te calé, bum. E a pobre anda por aí pola casa, como alma en pena, en busca dunha botella que reciclar. E vamos. Cada un é como é. E conciencia ecolóxica, pode tela, a súa nai recicla. Bueno, eu tamén son un pouco eso, tampouco non reciclo. Aunque ayer me preguntou a chica, e dixen que sí, pero non. O que sí me apetecería, pois a mellor que buscara el información, non daría eu, porque a mí non me vai escoitar, pero sí que buscara el información en las superpantallas y en los super smartphones y en todo eso de los pocos beneficios que teñen as pantallas para os nenos pequenos. Queridos galegos e galegas, as pantallas son armas de destrucción masivas. Quitades das vosas casas. Creo que coa tecnoloxía se está perdendo moito contacto humano e moita sensibilidade e moito empatizar e moito respeto. Si se quer ir estar encantado de conocerte. Con pouco de suerte non nos volvemos a ver na vida. Javi non vai ter sorte polo momento. Non lle queda outra que ver a Esther no careo final. Mentres tanto, ela fai a maleta feliz da vida. Estou moi contenta de irme. Por unha parte triste por a situación, pero en parte me apetece moito irme. Estoy batería cero. Quero ir para casa. A que me poñan contentos, a verdad. Estou pensando en que pasará. Sinceramente estou pensando en eso, que pasará. Pero bueno, me vou moi tranquila. Eu intentei falar con Javi desto, a solas. Non quixo. Entonces eu, de verdad, máis humillaciones, non. Eu paso. Olímpicamente. E sin máis, repetiría con todo. E me voy para mi casiña, para mi... meu casiña, meu lar. E así. Estou un pouco decepcionada e estou deseando irme para a miña casa, sinceramente. Pois eu estuve chorando un montón porque tiña que soltar e... A cazador ya. E para mí isto ao final era un programa para pasarlo guai e non. Me quedo con eso. Y con mi aprendizaje de templanza. Sin más. Ao final, Esther abandona a casa antes de poñer fin ao intercambio. As continuas diferenzas con Javi cuidaron con ela. Podo ser hipócrita e dicirche fetén ou podo dicir chu que penso. Me sentí moi atacada.
Ti chegache e co meu marido non faz o que che dá gana porque o meu marido ten a súa personalidade. Tiña na túa casa chegas e dices aquí, aquí e aquí. Bueno, eso es mentira. A ti é como se te pinchan e non te sangre. Non teño sangre? Non te sangre. Igual teño demasiada, pero Non sei te sangre. controlada. Podo ser hipócrita e dicirche fetén ou podo dicir chu que penso. Me sentí moi atacada. Ti chegache e co meu marido non faz o que che dá gana porque o meu marido ten a súa personalidade. Tiña na túa casa chegas e dices aquí, aquí e aquí. Bueno, eso es mentira. A ti é como se te pinchan e non te sangre. Non teño sangre? Non te sangre. Igual teño demasiada, pero Non sei te sangre. controlada. En Saiáns non vai pasar o mesmo. Jorge e Arán subirán de seguida para dicirlle adeus a Vanessa. Bueno, creo que chegou o momento de terminar esta aventura. Xa é momento de marchar. Chegou o momento de marchar para casa e, bueno... Bueno, foron uns días curiosos para nós, Sí, pero, bueno, non hai que quedarse con negativo, hubo cosas positivas tamén e creo que foi unha experiencia bonita, non? La verdad, se pudese repetir a experiencia, non a repetiría. Levo máis cousas negativas que positivas. Somos familias moi diferentes, temos visións da vida moi diferentes, pero tamén me levo un bon momentos, ainda que non sexan moitos. Para nós foi un placer coñecerte. Para min tamén, de verdad. Espero que na outro lado pasaron tamén. Coídate moito, Arán, Coídate moito. Alégrome de que marche porque, bueno, aquí realmente non pintaba nada. Non pintaba nada porque nin se integrou, nin colaborou, nin aportou nada positivo. Entonces, bueno, alguén que non aporta é mellor que non este. Pois nada, hasta que nos vexamos, que sexa pronto máis que tarde, vale? Así será. Veña, un saludo, Veña. cuidaros moito. Chao. Chao. Serviu para darme de conta do moito que quero a miña familia, que eu boto moito de menos, e que teño unha familia moi grande na casa. Unhas semanas sen ver aos seus maridos. Por fin, as nais reencóntranse con eles. Acoden ao noso plató para exponer as diferenzas nas súas formas de concebir a vida. Hola. Hola. Vamos a ver. Encantado. Hola, Javi. Hola. Que tal pola miña casa? A ver, eu non me senti incómoda porque é unha vida moi diferente a miña. Sodes moi diferentes a min, ao meu método de vida. Aparte que eu son unha maniática da limpieza e do orden e na túa casa non hai ni limpieza nin orden como na miña. Pero coas persoas que estuveche, ben. Tuvemos momentos bons tamén, non todo foi malo, vamos. Chegaches a estar cómoda, verdad? Sí, eu sí, cheguei a estar cómoda, sí. Eso é verdad, cheguei a estar cómoda, sí. E ti que tal pola miña casa? Acatei as túas normas, mo pasei moi guai. Eu disfrutei moito, bailando encima dun escenario. Os tacóns me resultaron incómodos, pero hasta me molou a sensación. Tua filla Claudia me parece un amor de nena. É moi cariñosa, sí. Moi cariñosa. E o meu marido, que che pareceu? O teu marido, non sei se realmente é así, se realmente era un papel. Non me parece mala xente, en absoluto. Me pareceu que se meteu como nun rollo super hermético, que me calificou desde o principio sin darme opción a... Creo que enfocamos as cousas distintas. A xente tendemos a prejuzgar e algo que facemos. Hai xente que o recoñece e outra xente que non. Eu non teño problema en dicilo. Eu concordo contigo tamén. Non prejuzguei a nadie. Si prejuzguei a alguén, e si te prejuzguei, creo que non me equivoquei. Ti tamén me prejuzgastes antes de tempo. Chegastes, vistes unha serie de cousas e dixestes, guau, cuidado, aquí alto ringo-rango lo que se traen aquí. Bueno, aí discrepo. Non discrepes, eu sei que ti
vistes todo o que hai na nosa casa e dixestes, joder, cuidado, aquí como se las gastan. Pero despois, independentemente do que eu vexo, doulle tempo a persona. O sea, eu, sinceramente, me sentín super atacada todo o rato contigo. Javi, houve momentos que eu si me sentín atacada e que me puido chegar a faltar o respeto na súa maneira de falar. Si queres che von por partes. Primeira parte. Chegamos, preparamos o ensayo. Eu che dixen, algunha vez cantastes ou fustes algunha vez a algunha verbena? Me dixen, sí, eu suelo ir ás verbenas, entón conocerás o repertorio de orquestas e tal. Me dixen, non conozco moito. Primeira contradición. Segundo, che digo, algunha vez cantastes, fixaste... Non, son corista. Me estás dicindo que non cantas moi ben, pero que eres corista. Non, é que na miña terra corista é bailarina. Perdona, corista, na miña terra é de corista, coros. O segundo fallo. Cando conocestes a miña filla, me dixestes, non son unha persoa... Estou en contra de teléfonos, tablets, televisión, etc. Pero, sin embargo, tes un smartphone, non como toda persona humana. Un teléfono, sí. Outra contradición. Nos vivimos no siglo XXI, usamos a tecnoloxía dunha forma racional. Claro, non teño internet, porque na casa non necesito ter internet, xa teño internet no móvil. En lugar de ter televisións, teño libros. Despois me dixeche, hai que... Co reciclaje te enfadastes porque eu che rebatín o tema do reciclaje. Non sei, ao mellor estás acostumbrada a que che digan sempre sí, e no momento que che din non, pois te enfadas. Ora, por suposto. Corista non é que o diga eu no meu pueblo. Corista pode ser o que fai os coros ou pode ser muller que pertenece a dentro dun espectáculo. Non o digo eu nin o meu pueblo, o dicionario. 2, vou a bastantes verbenas, pero a min o estilo de cancións que tocan as orquestas, a min ese ritmo me parece todo igual. Contradictorio. Vou a verbena, non me gusta o repertorio. Non, eu non dixen eso. Eu non fago caso á música. Estou falando ca xente e tal. Ti dixeche que te gustaba cantar, entón ahora estás dicindo que nunha verbena no caso de que non é pola música. Entón, a ver, aclaremos, no, porque é que é verdade, é como un pouco bipolar esta cousa, sabes? No, bueno, a mellor somos bipolares, pero vamos a ver, o tema é o seguinte, ese estilo de música me sona todo igual. Solamente puntualizarte unha cousa. Estás dicindo que todo non te sona igual. É imposible que un paso doble te sona igual que unha cumbia porque os ritmos cambian. O sea, non pode ser. Te estás contradicindo unha vez máis. Non, é imposible, non. Tú a mellor che poño un montón de grupos indies ou de música electrónica que a mí que me mola e tú dices, jolín, a mí isto pues me sona todo igual. E non pasa nada. Claro. Pero ese non é non me vou desviar do tema de que estaba con Javi, vale? Eu no ensayo non me sentín arropada, ni me sentín que me axudabas. En ningún momento creo que te faltei o respeto, te dixen, oye, pero tú, que estás haciendo? É máis, fuche tú mesma que mo dixeche. Non, é que xa sei, eu fago as túas palabras, xa sei que canto como o cu. Porque son consciente delo. Pois mira, me alegro que me digas en plan, pois non o fixen por facerte sentir mal ni tal, porque eu así me sentín, pero ahora, se tú me dices que non o fixeche así, vale, pois... Eu simplemente falei contigo e dixenche, ao mellor, dixenche o que pensaba. Podo ser hipócrita e dicirche, fetén, ou podo dicir chu que penso. Creo que te sentistes atacada, sí. Me sentí moi atacada. Sí, me sentí moi atacada. En ningún momento te ataquei. Eu en ningún momento lle faltei o respeto, eu en ningún momento lle dixen unha mala palabra, eu en ningún momento lle fixen nada. O problema que tuveche na miña casa che digo calé. Ti chegache e con meu marido non faço o que che dá gana porque meu marido ten a súa personalidade, eu teño a miña personalidade. Tiña na túa casa chegas e dices aquí, aquí e aquí. Bueno, eso es mentira. A ti é como se te pinchan e non te sangre. Non teño sangre? Non te sangre. Igual teño demasiada, pero sei controlala. Mira, eu leí nunhas normas da casa de Esther, donde pon claramente que na súa casa, bueno, que ela le libros pola noite e que ti ves a televisión no móvil. Porque a mí me gusta estar na cama ás 9 da noite. No, nas normas non pon eso. Pon para que o neno non teña acceso a televisión. Pero se o neno está dormindo ás 9 da noite. Que ti na tua casa impone, porque é impositorio. É dicir, este neno non pode ver a televisión. Este non impón nada porque todo fai sen consenso na miña casa porque somos pois a mí me deu a sensación completamente que non, discúlpame, en todo momento de máis. Pero son sensacións. Sacho, digo, son sensacións e a sensación que eu me levo. Eso que estás dicindo é a película que tes montada na cabeza. Eu non, eu a miña percepción, eu teño a miña percepción. Tanto ela como eu pintamos lo mesmo.
Eu xo dixen, a mí me pareces unha boa persona que tes moi bo fondo. Eu creo que xo dixen, Sí, creo que por xo supuesto, dixen, cuidado, pero me estás pareces... prexuzgando unha situación... situación. Eu estou prexuzgando que a mí me dá a sensación dela. Eu con ela non he convivido, he convivido contigo. E que sensación che dá? Que meu fillo acata as miñas normas? Totalmente. E que ten 6 anos. Totalmente. Pero que ten un pai tamén, oiche. O pai tamén Tamén acatas de No, eu creo que acata máis as túas, tanto teu fillo como a él. Na casa mandamos los dous. Que eu son calado? Sí, son calado. Tamén son solitario. Porque sí é certo que eu teño un carácter moito máis visceral. Pero ele é máis listo que a min. Ele é máis listo que a min, porque cando eu me volvo tola, el me mira e é listo e non me entra a trapo. Ao final descubres que sí a tes. Que si teño que... Tengo o meu carácter, teño o meu genio, ele é máis tranquilo, o que estamos dicindo aquí, entón. Jorge, eu creo que está totalmente dominado por Esther. Cada vez que Esther fala, Jorge cala. É como unha peluxiña ali, o que decíamos, unha pelusa que anda por aí. E despois eu intentei explicarte as miñas normas. As túas normas, As miñas normas. Che dixen o de xogar fora. Se está chovendo, está facendo frío, non vão quitar a miña filla para fora. Non íbamos se está a chover, Javi, por favor. Vale, pois ya está, fin. Ti saliste ao xardín da miña casa. A miña filla ten... Conchas. Conchas, columpios, unha casita. Sabe por que che dixen que non? Por que? Sí, Ti viñestes a vivir unha experiencia, non? Bueno, eu as experiencias as vivo con ela. Si ti o día que tuvemos a tangana do reciclaje, tú sales e me dis, Javi, mira, estos cubos aquí, pim, pam, pum, e vamos a reciclar. Eu che digo, Esther, vale. Foche un cretino para min, Javi. E sei que non o eres, tío. Vale. Min, Javi, me parece que o seu comportamento foi bastante cretino comigo, por iso eu decidín abandonar. Sinto totalmente... É algo que non vou poder superar na miña vida. Non... Meu marido non lle vai afectar que lle chamasen cretino, aparte, non é un cretino. Cando empecé a falar contigo e intentei argumentarte do reciclaxe, ti empezache, no. Eu era incapaz de falar, tío. En algúns momentos me sentín moi atacada e incluso ridiculizada. Javi, escoita, eu me fun porque eu non teño para que aguantar asfaltadas... Tú pensastes que isto iba a ser vacaciones en el mar. Da igual o que eu pensara. Pensastes que ibas chegar a nosa casa. No, Javi, Esa está. Ele é o mellor pai que che podas tirar a cara, esta persona que tes aquí ao lado. A mellor persona como pai que podas tirarte a cara. Tú mirachela a nosa casa, a pila de muñecos que ten. Tú mirachela a cantidad de pezas para xogar que ten. Non dudo que seas boa persona, Javi. En ningún momento dudei, tío. Me tomei o mellor as palabras de Javi por onde non as tiña que tomar. Posiblemente, as cousas foron como foron. O que quero dicir é que eu sí repetiría a experiencia porque, no fondo, me levo cousas superpositivas. Por un lado, sinto que as cousas acabaran así. Vale. Non teño máis que decir. Vale, a mí me quedou pena por ti e por mí, me quedou pena, porque creo que non lo podemos pasar moito mellor, e por Claudia, por non haber feito algo máis con Claudia. E encantada de conocervos, e eu encantada de que pasaras guai, de que probaras o surf, e de que ti si disfrutaras da experiencia. Eu, bueno, me levo partes boas da experiencia. A verdade, se tuvese que repetir, non repetiría. Son sincera, porque para mí foi moi duro. Eu teño un apego moi grande ao meu marido. De Jorge me levo un bo recordo. A verdade que me enseñou o tema do surf. Bueno, pois eu alégrome de haber vivido esta experiencia con Vanessa. Seguramente na vida normal non chegaríamos nunca a coñecernos, non? E o que sí, prometo che que se te vexo nunha verbena, vou intentar subir ao escenario e... Vas cantar e todo, vas botar intentar facer algo nese escenario, de verdad. Bueno. Pois, Vanessa, te digo unha cousa, un logro. Un logro que baile? Un logro. Bueno, sí. Xa bailou. Eu considero que a nosa familia é máis feliz ca deles. Por qué? Porque podemos disfrutar de máis cousas. Temos unha vida, por decirlo, entre comillas, máis variada. Eu penso que Vanessa aprendeu moito máis de min ca o que ela me pudo aportar, porque realmente non me aportou nada positivo. Bueno, es placer. Nos vemos. Non todo foi acatar normas a desgusto. Tamén hai lembranzas felices. Jorge e Esther, sonche un par de perroflautas. Despois dunha semana de intercambio, xa toca que as nais regresen ás súas casas. En Saians reciben a Esther.
Dame un beso, dame un abrazo. ¿Qué tal? Tengo una sorpresa para ti. E en Mugardos, Vanessa volve e ali están os seus. Ata pronto, familias! After you're gone, gone, gone.